e grazas pola vosa presencia. Mandamos, bueno, xa andamos repartindo uns boletins por aí e dentro iba un papeliño que poñía as 10 verdades sobre a lei de aguas, non? E iso o fixemos e de feito, pois hoxe máis que nada sería un pouco vir a dicirvos o que vai aquí en este resumen de programa, pero eu sei que a xente, estas persoas están un pouco, algunhas persoas un pouco preocupadas por cousas que oíron dicir respecto da lei de aguas, non? E entón eu, máis que nada, se podo contribuir a tranquilizar as persoas, moito mellor, non? E para iso vos quero dicir que todo o que se ven dicindo por aí respecto da lei de aguas que non é verdade, non? A lei de aguas está aquí, a lei de aguas aprobouse polo Parlamento de Galicia porque a lei de aguas se fai cumprindo órdenes, digamos, da Comunidade Económica Europea, non? E hai lei de aguas en Andalucía, hai lei de aguas en Aragón, hai lei de aguas en Cataluña, hai lei de aguas en todas as comunidades autónomas, non? E aquí en Galicia se tiña que aprobar antes de diciembre de 2010. Estuvera a mandar a que máis. A lei aí se había que aprobarla por orden da Comunidade Económica Europea. Entonces, bueno, a lei está aprobada desde o mes de noviembre. Hasta a fecha, me parece que todas esas amenazas que había por aí de que iban pasar 1001 males, non pasou absolutamente nada, nin vai a pasar absolutamente nada. A lei de aguas o que fai é que, si é certo, crea un impuesto. A lei de aguas de Galicia crea un impuesto que se chaman o canon da agua. O canon da agua. Bueno, pero o canon da agua créase, pero non é verdade que lle vai haber que poñer contadores aos pozos, nin que haxe que pagar polas traídas particulares que se sirven os 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 10 casas. Eso non é verdade. A lei de agua se crea, perdón, o canon da agua se crea para sustituir o canon de abastecimiento. E entonces, como tal lei establece un impuesto que vai a sustituir a outro que xa había e unhas exencións, o sea, é o mesmo que a lei do impuesto da renta. Hai rentas que están exentas de pagar o impuesto da renta porque son baixas e aquí na lei de aguas hai aguas que non van a pagar, non? E vos lo explico agora. É dicir, non sei se vos acordades, xa fai bastantes anos que houbera aquelo de pedir os permisos para ter un pozo, de pedir os permisos a minas, e todo o mundo dicía, mi madre, que vai pasar agora aquí, que non nos van deixar facer pozos, que non vai a... Non pasou absolutamente nada, se vai a minas, se pide o permiso e se fai. A lei de aguas o que prevé é, bueno, pues que todo o mundo, digamos, que teña agua potable, non? E a larga, eso que se anda dicindo por aí de que vai haber que poñer contadores aos pozos, eu vou a ser máis drástico e vou asustar. Os pozos non vai haber que poñer contadores, vai haber que cerrarlos, pero eso é de broma, é broma, Por que se prevé, por que se fala de todo isto? Bueno, pois porque nun futuro moi lonxano, todos deberíamos de ter abastecimiento de agua da rede pública, porque tanto o Ayuntamiento, como a Comunidade Autónoma, como o Goberno da Nación, teñen que suministrarnos agua. As aguas son todas públicas, todos decimos, non, é que a agua do meu pozo. O aproveitamento é teu, pero a agua é pública, a agua é de todo o mundo, tanto das fontes como as subterráneas, como as que afloran, como as da agua, como as da chuvia. Entonces, nun futuro, digo, moi lonxano, todos deberíamos de ter abastecimento de agua público, para que en ese abastecimento se garantiza a salubridade da agua. Nosotros, ao mellor, podemos estar tomando agua dun pozo particular e estar tomando fecales, porque arriba, ao mellor, nos está unha fosa séptica perdendo ou pode vir contaminación de outro sitio. Entonces, o lógico será que se garantice a salubridade. Pero isto que estou falando, e dicir de cerrar o pozo, que era de broma, iso sería nun futuro moi lonxano que eu teño unha edad e me parece que non chegarei a ver. Ao que vamos, a nova lei de aguas. O canon da agua non está previsto nin para os pozos, nin para as traídas, nin para os usos agrícolas, nin para os usos forestales, nin para os usos ganaderos. Entonces, o mesmo exemplo que vos poñía, ou, por exemplo, vos poño outro exemplo,
o pago do imposto de rodaje dos vehículos para as persoas minusválidas, que están exentos. Bueno, pois, así como as persoas minusválidas no Concello de Fene non pagan o rodaje dos vehículos, pois na lei da agua se prevé unhas exencións, e as exencións son para os pozos particulares, para as traídas e para os usos agrícolas, forestales e ganaderos. E por que se establecen esas exencións? Pois, moi lógico. A ver, pensar que se lle poñemos un contador a cada pozo, quen vai controlar os contadores? Se xa nin os de Fenosa controlan os contadores da luz. Quen iba a controlar os contadores que se lle puxeran aos pozos? Habría que crear na comunidade... Bueno, primeiro, eso a un político con dous dedos de frente xa non se lle ocurre porque se lle bota media Galicia encima, eso está máis claro que la unha. Pero que aparte de eso, ainda que eso fora así, que non é así, a Xunta de Galicia tería que crear un corpo de inspectores que anduveran facendo as lecturas dos contadores por toda Galicia. Eso é inviable total, eso non ten nin pés nin cabeza, nin ten sentido ningún. Entón, para que se crea o canon da agua? O canon da agua sí que o vai a pagar aqueles que hoxe están pagando a agua porque reciben a agua do abastecimiento público. Se vosotros tedes un piso, un Pelo, un Carlío, un Ferrol, ou onde sea, cando pagades o recibo da agua, ali dentro dese recibo da agua vemos canon de saneamiento, que lle chaman. Canon de saneamiento. Bueno, pois aí onde ven o canon de saneamiento, a partir de agora, vos vai a vir canon da agua. Canon da agua. E vai a ser o mesmo precio que está aí establecido. Igual, cunha particularidade que se establece, se establece penalizacións pos sobreconsumos, o sea, hai consumos razonables e hai consumos exagerados. Canto máis consumas, máis vas a pagar, pero isto tamén pasa na luz e pasa no tal, e todo o mundo que ten hoxe en día suministro da agua pública, o sea, da agua da treira, pois os consumos que ten son os que ten e os que fai habitualmente, e podrá comprobar cando lle veña, en vez de canon de saneamiento, canon da agua, se lle subeu ou non lle subeu. A subida que se fala aquí é, me parece que dun €1,30 para unidades familiares de 4 personas con uns consumos moi superior, bueno, con uns consumos que xa me parecen altos agua. O sea que non vai a supoñer absolutamente nada. E como moito, é iso, o canon de saneamiento con o canon da agua. E non hai máis. E tanto que eu sei que se anduvo dicindo por aí que esta lei que fixera ahora a Xunta, que pretendía multar a todos os que non puxeran contadores, etc. Eso, a lei está aquí, eso non está na lei. Ahora que sí que vos digo quen quixo poñer eso na lei. Os que ahora din que eso existe na lei, que é mentira, foron eles os que quixeron poñela. E eu non falo por falar, porque a lei está en internet para que la queira consultar. Non se trata tampouco de andar consultando a lei, ni moito menos, pero cando se discuteu a lei no Parlamento de Galicia, hai a enmienda número 142. En cuanto a las captaciones propias, o sea, as captacións privadas, a enmienda 142 que fixo o Partido Socialista ao proxecto de lei de aguas de Galicia, isto está no diario de sesións do Parlamento de Galicia, establece como infracción leve con multa de hasta 30.000 euros o incumprimento de instalar un contador homologado, o incumprimento da obrigación de medición directa dos usuarios e a apertura de pozos e instalación neles de instrumentos para a extracción de aguas subterráneas sin dispoñer da correspondiente concesión ou autorización para a extracción de aguas. Isto era o que ponía o Partido Socialista na lei e que se lle tumbou. E agora, nin por aí, que iso está dentro da lei. Mentira. Dentro da lei iso non existe. Iso sí que fixeron con eles. E houve outros que foron os que anduveron metendo medo co dos contadores que querían poñer a tasa de aducción da agua, a tasa de depuración, a tasa de tratamento e o imposto ecológico. Eso era o que querían poñer. Nada disso existe, nin nada disso hai. Nin vai haber, nin o hai, nin o vai haber. Por tanto, non sei, me dá un pouco que non sei que se ande asustando ás persoas e dicindo cousas que non existen, nin hai, nin as hai, que nin as hai, nin as vai haber, porque non está previsto nada. Pero, aparte deso, saben de sobras
que tamén están exentos os usos forestales, os usos ganaderos, ou sea, as granxas de vacas que consumen moita agua, e os usos agrícolas. Aquí non hai tanto regadío, pero prados regadíos temos, cultivos de regadío non, pero prados regadíos temos. E iso tamén está exento, pero, aínda así, para reforzar máis todo iso, o outro día, se firmou un convenio na Xunta de Galicia co Sindicato Unións Agrarias, e o Sindicato do Partido Socialista, onde se remarca esa selección. Entón, eu non comprendo porque se asusta a xente que se lle di cousas que non existen, nin existirán, nin malas. Co cal, se queredes vos aclare algo respecto da lei de aguas de Galicia, eu vos aclaro gustosamente, pero os puntos de medo eu vos diría que os olvidara da xente. Dice que hai que parar tamén para os postos, non? Non, a ver, eso é mentira. Os postos están exentos, as praídas están exentas, os usos agrícolas, os forestales e os ganaderos. Isto está exento. Non paga canon da agua. Só se vai a pagar canon da agua nos recibos do abastecimiento da traída pública, os pisos, que se resulta da traída pública, onde pon canon de saneamento, ahora vai a poñer canon da agua. E eu vos recomendaría que os que pagades eso no seu día, miredes todo, se vos subo non vos sube, pero se vos sube como moito pode subir o meu vestido. E iso é o que vai ser, e é, xa vos lo digo, a lei está en vigor xa desde o mes de noviembre do ano 2010, e non pasou absolutamente nada, nin vai haber nada disso, nin olvidaros do tema, porque non existe. E todo eso, pues nosotros viñemos un pouco a explicarvos aquí, isto tamén o deixamos polas casas, cando estuvemos botando o boletín, e aquí vos viñemos a explicar un pouco como un resumen do programa electoral que nosotros levamos agora para as eleccións do domingo, non? En este resumen, pues, como vedes, van unhas cousas que ponen de urgente necesidade, outras que van a medio plazo, outras a largo plazo e outras de futuro, non? Aquelas que son de urgente necesidade son aquelas cousas que pretendemos facer se nos elige, tan pronto cheguemos ao ayuntamiento, porque son cousas que nos fixeron durante estes 4 anos. E o primeiro, nosotros xa no boletín vedes que o que decimos é que xa estamos ben saturados de parques e xardís e que durante 4 anos non se fixo ningún solo metro de alcantarillado, ningún solo metro de abastecimiento de agua potable. E as pistas están como están. Entón, esos 4 anos habrá que dedicamos, non só 4 anos, esos 4 anos e moitos máis, a regular unha situación que é bastante grave. As obras da Diputación que veñen todos os anos para hacer están desde o ano 2007 sin facer. Eu, como supoño que sempre se llevan todo de aquí, todo moi ben, tamén. Eu, por si acaso, o mismo que traio a lei, eu tamén o traio por papeles. Isto é un documento que me dá José Antonio, que é o José Antonio López Rodríguez, que é o concelleiro de Obras e Servicios, que leva Obras e Servicios, e a Xunta remite relación de planes provinciales aprobados polo Pleno durante esta legislatura, o sea, durante estes 4 anos. Bueno, pues durante estes 4 anos temos que aprobar todas as obras da Diputación pendientes desde o ano 2007. No ano 2007, as obras que habría que facer sería o abastecimiento de agua na Estrada da Palma na marxen dereita en Marinos, o abastecimiento de agua a Almieiras en Limobre, o saneamiento no camiño de Lubián, o alcantarillado no camiño de Lubián, primeira fase, o alcantarillado en Monte Cancela aquí en Barallobre e o alcantarillado no camiño do Cucayo, tamén aquí en Barallobre, o saneamiento da Fonte Nova na segunda fase en Magalofes, pavimentación do camiño de Pegariña Cene en Sillobre, pavimentación do crucero á Torre e reurbanización da Avenida da Cooperación. Isto é